1, 2, 3, 4. Non, a casa non veñas. Que o meu fillo non hai que no quite daqui. Ti pónteme guapo, Veña, chao. Ui. Un pico. Hola, mamá. É que estive pensando en quitar esta ministra de verduras no micro. Deixa iso, que son restos. Pero, como que restos, mamá? Se con isto come un colexio maior enteiro. Que o deixes. Mira, mamá... Ui, perdón, que non sabía. Manolo, guau, non, vais encantar. Viña, mamá, quérote. Que tomaches, dime? Tomaches algo por aí? Que non vou. Aí ti só, xa está. Dame igual, Pili, a raza que sexa. Pero consígueme un, polo que máis queiras. Ah, ese pode ser que teña caspa. A miña vida está chea de rupturas. Pero grazas por estar aí, mamá. Es de moita axuda. Veña, ale, marcho. Un bico. Ai! Oi, por que non me das unha masaxe? Pois a min pareceme unha agarrada. Agarrada, Pili, por qué? A xente está obsesionada cos cartos. É para que estamos neste mundo. Para vivir e non para pensar no diñeiro. Ai, a min falta má carteira. Produción. Ui, non sabe a sorte que tes, Pili. Eu con meu ex non podía ir de compras. Non paraba de rosmar. Mira, un día rifamos tanto nun probador que acabei marchándolle cos pantalóns. Sí, xuro, cho. Foi botar a partida en calzóns. Non, hoxe non podo ir. Que non. Que vou sair con Manolo. Xa che contarei, si, lagarta. Un pico. Hola, mamá. E que tal? Que fas aí? Que vou facer? Pois estar, non? Existir, non? Eu non me acostumo. Non é que non queira telo diante, pero detrás das portas non, porque este langrano é todo. Digo vos eu que o é todo. Se queres, podo facer eu hoxe a comida, Como ti estás tan ocupada, con esas conversas tan interesantes, non? Pois, vamos. Que vos dixen eu? Seguro que me oiu falar de Manolo, seguro. Pois eu ainda non quería dicirlle nada. Tiña que buscar o momento. Que che pasa, mamá? Que noto-te un pouco nerviosa. É que non dormín moi ben. E co susto teño unha contractura. Ai, pois tranquila que despois douche unha masaxe, E tranquila, que mañá penso recoller todo isto. Mañá non, pero pasado, Ou a semana que ven, pero mira, podes coserme que teño un pouco... As orellas é o que tiña que coserche. Anda, colle unha pota normal. Mira, é que estive pensando en quitar esta ministra de verduras no micro. Deixa iso, que son restos. Pero, como que restos, mamá? Se con isto come un colexio maior enteiro. Que o deixes. Manolo é de moi bo dente. E a min faime feliz levarlle esas friameiras. Teño o conxelador cheo delas. Vale. Como estamos hoxe, Carmela? Anda, vai dar unha volta que xa cociño eu. Ai, veña. Queres que traia algo? Sí, un masaxista cubano. Like a shimmy like my sister Kate.
Shake it like a bowl of jelly on a plate. My mama wanted to know last night. Vistes que boa pinta ten este atún? Hoxe vai nos sair un prato fabuloso. O primeiro que hai que facer é cortar o atún en anacos e botarlle sal e pimenta. Oh yeah, shake it like my sister Kate. E por agora, isto queda aquí. Agora hai que poñerse coas patacas. Cortámolas en rebandas finiñas e dereitiñas á ola. If I could shimmy like my sister Kate, never stay home, stay out too late. E para darlle sabor, aderezamos cunha ramiña de romeu e cun chisco de sal e pimenta. All the boys in the neighborhood, the Katie could shimmy is mighty good. Well, maybe late, but I'll be up to date when I could shimmy like my sister Kate. Oh yeah. E mentre se van facendo as patacas, vou ir fritindo nunha tixola esta cebola que cortei ben finiña. A isto ainda lle falta o fundamental. Aí van o mel de Galicia e o preve de soia. Vai a mesturanza. Sabíades que dentro da indicación xeográfica protexida mel de Galicia hai varios tipos? A min a que máis me gusta é esta, a mil flores. Pero tamén hai de eucalipto, de castiñeiro, de queiroga e incluso de silva. Boys in the neighborhood, the Katie could shimmy is mighty good. Well, maybe late, but I'll be up to date when I E agora falta o principal, botar o atún a facer dentro deste mollo e ilo cociñando sen pasalo de máis. E para poñer isto bonito no prato, as patacas van na dereita en forma de abano e o atún por enriba. No lado esquerdo vai a cebola. E só me falta botarlle o mollo, que é o que lle dá sabor. If I could shimmy like my sister Kate, shake it like a bowl of jelly on Ai, que me esquecía. wanted to know last night. Our sister Kate could do it oh so nice now. Esta folliña de romeu vai lle dar outro aquel. It's mighty good. Well, maybe late, but I'll be up to date. Listo? Vou chamar a Manolo. Shake it like my sister Kate, that's right. Shimmy like my sister Kate. Vaiche encantar, Manolo. Prepareiche un peixe que vas chupar os dedos. Claro que fixen suficiente. Non, a casa non veñas, que o meu fillo non hai que no quite daqui. Xa cho levo eu empaquetadiño ao teatro. Sí, ti pónteme guapo, Veña, chao. Chao, ata logo. Ui. Berto! Berto! Outro día fun a casa Pachín tomarlle algo e coñecín a un home espectacular. Chámanlle Che Tembra e faise chamar artista de refugallos. Alí tiña expostas as súas obras, pero eu quedei con ganas de saber algo máis del. Que tal, che? Home, Berto, benvido á Forza do Cangrexeiro. Moi ben. Va a ver o que teño aquí. Hai moito refugallo, pero... Parece de película. Que vendera por aquí vai estar... Ai, canta cousa. Entón, a ver, che, que me entere eu ben. Dixéronme que ti és un artista de refugallos, non? Sí, señor. Porque a min, o novo, o que non quere ninguén, váleme a min. E reciclas. E recíclase. E faise novo outra vez. E que faz exactamente? A ver, como faz con todo isto? Que é o que faz? Isto, mira, no inverno queima moito ferro no lume, ferro vello. Seco o óxido todo, volve a ser novo. Pero se che queda co buratiños, con todo.
Eso é ferro vello. Tratámolo e faz maravillas, porque mira para aquí, isto é para un carro, por exemplo, e agora pasar un pouco no ácido, e xa che queda os buratiños todos. Por exemplo, do mar, mesmo das cabillas dos barcos e daquel, facer os colgadores e iso todo. E aquí, o novo, home, tens que ir a ser unha porta para unha casa ou así, terás que ir comprar. Pero senón, o refugallo é que dá moito. É a mellor ferra ainda de antes co da hora, Co da hora tamén é reciclado, Porque E a forras, que hasta antes tirabas aí o ferro que che viña no camión, Claro. e ás 2 semanas ainda estaba ben. Pero agora, se o deixas fora outro día, está cheo de óxido. Todo é porquería. Entendes? E como chegaches ti ata aquí? De onde ven esa vea artística que Mira, tes, eu che? isto sempre lle tuve en ganas, hasta que me jubilei. E dimpois, un día, porque vira a un home facer unha folla. E desa folla veume todo. Xa fixera algunha farolas, que me compraba a xente, algunos portales, puñalle un dibuxiño en baixo, para non ser un plagio, porque todos veñen, eu quero portal como daquele, eu quero como do outro. Pero eu facía posible por non facerllo igual, Ao mellor un dibuixo viraba para baixo, e eles non se daban de conta, porque a xente pensa que é igual, e ti viras aí uns dibuxiños, non sabes que van arriba caracolados, ao mellor viraba a outro xeito. Pero son distintos, claro. Era distinto, nunca era igual ao outro. Son orixinais todos. Claro, eu sempre tiña que facer unha retranca para que nunca ti teñas un portal igual ao meu. Ti toda a vida rouban, xa sabes onde está, é o teu. Eu sempre lle tiña que darlle así Claro. un pouco de rollo, entende? E aparte diso tamén tes así moita presenza na túa obra escritores daqui do Barbanza, Si, non? depois eu agora vou cambiando, porque eu empecé de broma con isto. Fixe con castelao, que lle fixen á miña filla. Total, que a miña filla agora se castelao, quixo por un en metal. Eu tiña yo pintado en negro. E ese, dinllo a un amigo moi grande meu, e dixe, mira, tes o privilexio que a miña filla non quiso de ter o primeiro castelao. E Manuel Antonio tamén non anda por aí. Sí, señor. Ese tamén foi para un regalo para darlle en Madrid no Centro Galego, ao que me levou ao Centro Galego a expoñer a verá 8 anos. O sea, ti levas aquí traballando Nesto sobre 10 anos, 11. 6 anos. E cantas obras tes, máis ou menos? Mira, Canto calcula? eu non che podo dicir, pero terei unhas 200 ou máis. Porque eu teño moito. Na memoria histórica, neste momento, teño que ter unhas 42. Da historia na memoria. Mira, teño unha dúbida eu, porque vexo todo isto moi bonito, pero como se fai? Ti podería ser que, sabes que pasa? Que eu son moi torpe coas magas. Non teño ningún tipo de xeito. Entón, que te parece? Así despois vou a casa, falo con miña nai e xa lle conto unha clase práctica. Que queres? Que vexe un pouquiño como unha fas. folla. Unha folla? Unha folla? Pois unha folla, Pois por mira, exemplo. vamos a facer unha folla. Espera, vou poñer os lentes. Vou poñer os lentes e non... Pon os lentes. Igual dou nunha man. Eu mentes vou facer un pouquiño así de pesas, sabes? Para tonificarme. Mira. Ti mira para aquí. A ver, toma. Este de aquí. Que roubeu non. Mira. Dalle. Empezas marcando, pero doblando, para que quede na punta máis marcadas. Sí. Mira, os rapaces pequenos, Deixo por aquí isto. isto pesca moi ben, Eu cando lle poño un obradoiro aos nenos así, no feirón, paso ben, porque hai algún que logo colle. Non ves, ti mira para aquí. Hai un pouquiño máis, non? Sí, sempre queda. Te marcas ben a... Ti non ves ben. Ahora, Ai, que chulo. aquí, colles agora a soldadura, E meteslle a... metes un rabico, E a ramiña, non? e faz un florerito, só dalle o barniz, non é o mismo que verelo así. Agora co ácido, depois sí, ten que ter o ácido que é bonito. Claro. O este queimado limpio, ese ácido é o que me di moitos, como faz este ácido? Digo, eu non fun a bellas artes como a vos, hai que aprender. É natural, Oye, non? que non nos sale. Ai, amigos, molládevos. Che, de verdade, moitísimas grazas pola clase práctica. E nada, vou marchar xa. Tipo- Levo aquí a folla de regalo, Bueno, parece? pues toma, que Para miña nai, non para mí. A ver se teño outra agasallo mellor que isto, porque isto non é nada para mí. A intención é importante. Vale, Entende? ata a próxima, Bueno, che. pois vémonos, A cuidarse. Saludiño, Saludiño. Cuídate. I got a lump in my throat, 'cause you're gonna say what's wrong, yeah. I got a lump in my throat, 'cause you're gonna say what's wrong. Cal me poño este? Non, mellor este. Ou este? Este. Este. Non, este. Coa boa percha que teño e o mala que son para decidir. Mira, mamá... Ui, perdón, que non sabía que... Pasa, home, pasa. E podes chamar tamén os de interview para que me fagan unhas fotos.
É que me quería peitear, pero tan só atopei isto. Está como cheo de pelos e de caspa. Caspa? Ah? Manolo ten caspa. O que non ten é cabeza. Mira que lle teño dito que non traia ese cepillo cando veña a dormir aquí. Pois nada. Pobre. Sei que é un recordo do seu pai. Foi o primeiro barbeiro da vila. Son uns puntiños brancos de adorno, non o ves? De adornos. Pero mira, moi guapa estás, non? Para ir ao teatro con Pili. É que eu a pouco que me arranxe estou como unha rosa. A ver, mamá, que non son parvo. Quen é o Manolo ese, Manolo, Ai, que ponse colorada. Manolo é... Un can. E levalle friameiras de pescada con ameixas para comer. A miña nai que non deixa de sorprenderme. Foi o primeiro que se me ocorreu. Co tema do cepillo e os pelos, pois dixen... Un can. O can de Pili. Saco de paseo todas as tardes. E que a min sempre me gustaron moitos animais. Estive en casa de 30 anos con teu pai. Todas as tardes. Pero iso é un traballo. É xusto o que necesito para que a miña nai non me bota da casa. É un favor que lle fago a Pili. É a miña mellor amiga, entón. Pois mira, podería sacar eu a Manolo de paseo. Sí, así, pois ti faz un favor a Pili, eu fagocho a ti. E tes máis tempo para as túas cousas. Non, Berto, non me fastidies, que non se fale máis, chama a Pili e dixe que hoxe mesmo voulle polo can. No. A por Manolo, No, sí, no, e saco de paseo e facemos cousas xuntos. Mira, por exemplo, dazolle un pao, Manolo, Berto. Manolo corremos xuntos, sí. No, é un gran que no, plan. pero Mamá, con que no, Manolo, que só me Manolo, coñezo. guau. No. Vais a encantar. Berto. Diles, mamá, quérote. O que me faltaba. E agora de onde sacaba eu un can? Dame igual, Pili, a raza que sexa. Pero consígueme un, polo que máis queiras. Ah, ese pode ser que teña caspa. Como a miña nai aínda non sabía a que hora tiña que sacar a Manolo, decidín achegarme a Rianxo. A verdade é que esta vila, ademais de ter un aroma inconfundible a mar, tamén desborda cultura. Debe de ser que esta brisa mariñeira agudiza o enxeño. Por algo Rianxo foi berce de ilustres nomes das nosas letras. Castelao, Manuel Antonio e Rafael Dieste mamaron desta terra. Style of us creeping up the back stairs into the cloakroom outside where I couldn't get your name. Hola, Pablo, ¿qué tal? tío? ¿Cuánto tiempo? Ay, una aperta ahí. ¿Cómo estás? Aquí estamos. Mira, coméntoche, teño aquí un ratiño libre e pensei, por que non me ilustra Pablo, que é un home moi sabio, sobre os ilustrísimos escritores que hai por aquí polo Barbanza? Bueno, pois hai que empezar falando aquí en Rianxo de Castelao, que, por suposto, é dos máis destacables. Tamén Rafael Dieste, Manuel Antonio, incluso ahora hai poetas como Gonzalo Hermo, ou Ricardo Losada, que escribiu sobre Faustino. Está un libro ahora acaba de sacar. Está bastante ben tamén. To remind me of just what I don't do. Well, that's true, that's true, that's true. Mira, é que eu lembro, macho, de estar sempre por aquí e mercar aquí os cromos, cos dos pais e tal. Canto tempo levade realmente aquí, traballando? Pois Canto tempo? a librería debe ter mínimo 110 anos, porque o primeiro documento que temos é do 1904. Empezou o meu bisabuelo, perdón, e despois pasou miña abuela Sarita, meu abuelo Martín, meus pais, estuveron unha larga temporada tamén, reconverteuse máis a librería, pero seguimos aquí. 5 anos levo eu aquí. Ah, pero ti antes de estar aquí farías outras cousas tamén, non? Sí, bueno, botei unha época en Santiago estudiando, xa que teño o título de Relacións Laborais, pero cadrou así que a crisis e volvín para Rianxo. E na casa tamén come se ven. Sí. Eu tamén volvín, Está Sí, aquí sí, sí. miña nai dixe, ostras, é que... Como na casa en ningún lado, eso por suposto. Pois mira, tamén é que eu estaba pensando que aparte de ter pois, libros, que non hai poucos, hai moitas máis cousas, non? Pois papelería, todo o que queiras, sacamos copistería coa fotocopiadora, de todo un pouco. E cromos. Cromos Eu tamén. mercaba aquí os cromos. Por suposto, os de cativo, cromos claro. toda a vida. Moi ben, pois mira, agora estou un pouquiño maior para mercar cromos, pero eu creo que un libro podo levarme. Entón, que me recomendas?
Bueno, pois aquí, estando en Rianxo, como non, é de Castelao, Cousas, o libro Cousas de Cousas. Castelao. Sí. Voume levar cousas. No, o libro. O libro, vale. Fantástico. Pois moi ben. Aquí tes o libro, Cousas de Castelao. Oh, moi ben. Pois mira, se é unha recomendación da librería máis bella de Galiza, non? Porque Correcto, sodes así os é. decanos de aquí do país. Sí. Pois entón vou no ler. Vale? Pois, boa elección, Sei que non é unha biblioteca, pero se che parece, podo pagalo outro día e... Sí? Non hai Bueno. problema. Xa nos conocemos sin problema. Graciñas, Pablo. Nada. Pois veña, dica logo. Hasta logo. You shout, you're proud. You sit down in the corner, disappear into the background. Como que ainda non o tes, Pili? Non pode ser. Necesito un can para hoxe. Mañán non, hoxe. Manolo xa ten as entradas e quero ir con el ver esa obra. Como un gato? Un gato non me vale. Pili, ti consígueme o can e eu douche os cartos. Sí, muller, este langrán vai che pedir que lle pagues, se non o coñeces eu. Que si, logo arranxamos. Deixote que xa chegou o parásito. Hola, mamá. Falabas con Pili? Podo ir xa a por Manolo? Non, é que tivo que levalo ao veterinario. O veterinario, non terá algo contagioso? Non, é da tensión. É que lle dan así uns mareos de vez en cando, pero en canto saian xa me avisan e vas buscalo. Moi complicado era de ver ese can. Que queres que lle faga? Ademais é un pouco tímido. Mamá, non me estarás tomando o pelo co bicho este, Por favor, Berto, ten un pouquiño de É paciencia. que non o entendo. Primeiro que se ten caspa, despois a tensión. Un can con tensión. Xa me dirás ti un can con tensión. Mira, aquí está. Aquí está Manolo. Que che parece, Ah, que guapo. Pois sí, non? Mira as orelliñas que ten. Pili sempre está en todo. Manda unha foto do can de Marucci, a prima que ten en Suiza. Tracatum, trairota, trairotera. Trairota, trairota, trairotera. A sensación é dunha paz interior que che envolve o corpo, relaxando todos e cada un dos teus músculos. Sénteste lixeira e coa mente libre de preocupacións. Agora, abre os ollos devagar e comproba que tes ante ti a imaxe perfecta da felicidade e a armonía. Mamá, que pasa? Por que me miras así? De onde sacaches ese gorro? Isto regaloumo a tía Aurora a última vez que vin de vacacións. Non te acordas? Tía Aurora. Tes que ir facerlle unha visita. Está moito mellor. Xa deixou de beber. Pois con isto seguro que lle dou moitísima confianza a Manolo. Imos ser moi bons amigos. Como? Sí, falei antes con Pili. Vou no ir buscar. Saíron do veterinario. Que alegría me das. Ai, mamá, que non era para tanto, era tan só a tensión. Veña, ale, marcho. Un bico. ¡Mua! Ai! Oi, oi, por que non me das unha masaxe? Aquí. A por Manolo! Só un pouquiño. Ai. Pa, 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 para, pa. Pa, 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 para, pa. Este fillo meu, desde que volveu, xa me cambiou as enerxías do corpo. Veña, eu teño que intentar seguir facendo a miña vida como sempre. Pa, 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 para, pa. Así que hoxe vou comer fora. Só así. Porque son unha muller independente e feita a si mesma. E por iso vin ata a Pobra, ao restaurante A Terraza do Chicolino, onde coñezo o cociñeiro. Hola, Martín. Moi boas, Que Carmela, tal? que tal? Como estás? Moi ben, Viñen hoxe aquí porque quero que me aprendas a facer un peixiño rico. moi ben. Que teño o meu fillo delgadísimo. Iso non pode ser, Non pode ser, Pois veña, vamos facer logo un peixe á grella. Podemos facer un escacho á brasa, cun salteado de verduras de temporada. Dixéchesme un escacho. Un escacho. É que é un escacho? Un escacho, tamén conocido como rubio, é un peixe daqui das nosas rías, un peixe semigraso, que o seu hábitat suele ser os fondos areosos, e suelen comer calamares, peixiños pequenos. Ajá. É dicir que é bo pro colesterol, non? Aí está, Se é peixe semigraso. ten está, omega 3. Aí está. Moi ben. Nos botamos
poquinho de tenro. Primeiro, allo. Ahora pasamos un poquinho ao talo de espárrago, é un poquinho máis duro, por eso botamos un poquinho antes. Ahora o portobelo. Moi ben. Mira, é como xurdiu a terraza de Chicolino, porque hai outro Chicolino, non? É coa fama que ten, máis. Hai 10 anos, Arturo Fajardo, que é o noso jefe, o gerente, deron a oportunidade de meterse ao restaurante como cafetería e bar, e se embarcou. Desde hai 10 anos hasta ahora. Ten o galardón Q de calidade, A Q de calidade, ¿no? sí. ¿no? Sí, sí, sí. Eso quere dicir que... 5 anos, temos unha auditoría, Sí. que nos veñen todos os anos, que miran que fagamos ben as trazabilidades, que ben etiquetado dos alimentos nas cociñas e nas neveras, a boa separación de que a carne este e os cociñados no outro lado, e esos son moi rigurosos. Sí, sí, se entendo. Que Aquí cheiriño ten. En canto tempo se fai isto? Moi pouquiño. Bueno, eso depende dos gustos de cada xente. A min gústame que as verduras e as hortalizas estén crujientes. Sí. Os colores, que non estean... que non se pase. Canto máis vitamina teña, mellor. A min tamén me gusta. Por este lado, o salteado témolo. Ahora vamos a deslombar os cachos. Imos logo. Aquí temos o Aquí temos... peixiño. A min parece aquí. dificilísimo. Por aquí ten estas espiñiñas, que así non nos fai daño, pero se tiramos para arriba, sí que fai. E cando entrei fixeime que está nun lugar privilexiado, a terraza Sí, sí. de Chicolino, non? Mismo como se foras nun barco, estás na terraza, Que e a próxima maravilla. vista que tes... Mira que boa pinta teñen xa así, Home. a vista. É un peixe que hai que facelo moi pouco, a quen nos gusta o peixe pouco feito, ten que ser moi pouco feito, é como dos salmonetes ou todo, senón convértese nun peixe seco, Si visto parece un peixe branco. Ten máis pinta de Claro. peixe branco que de azul. porque eso non? é semigraso, tamén xo dio rabo que ten que é semigraso. Os peixes brancos teñen o que son as barbiñas da cola hasta o final, cando son azuis, teñen nube. Te entendo. E agora o seguinte paso, cal E é? para botarlle o sal, O sal. e Onde para o forno de tes... carbón pásamo que tes a tua dereita. Así tamén axuda un pouco. Vamos botar este cantiño, un pouquiño polos dous lados, e vamos para o forno. Un pouquiño, solo que marque, Canto tempo? un minutiño, está aí a puro calor. Estes fornos o que teñen é ser unha parrilla de toda a vida, pero é pechado. Consigues unhas temperaturas moito máis altas, 350, 400 grados, para pezas grandes, para os filetóns e para todo isto. A min gústame, se ve así, cando o peixe xa empeza a botar o juguinho para fora, Sí. para min é o seu peixe. Xa está no seu punto. Moi ben. Que Mira os pintazo. puntos que ten. E agora que vamos E facer? vamos, a emplatalo. A emplatar, moi ben. Vai dar un poquinho de color. Completo. Mira que bonito. Para comer. Que pintaza ten, Martín, eu non marcho sen probalo, Pois- Veña. Aquí temos... A ver. Para... E a probar. A ver. E a dar a aprobación. Que rico, por favor, riquísimo. Fáselo na Riquísimo. Tedes fama porque a merecedes. Vou intentar facer aberto, sabes? Que está flaquísimo. E a ver se me sae ben. Pois- Xa che contarei. Moi ben. E agora marcho, Martín, que teño moita presa. Moi Dá un ben. biquiño. Ala, ata outro día, Hasta que non nos queirades. Kein Sack hat's interessiert, kein Schwanz hat's kommentiert, das ist ein Ding. Dingeling, ding, ding, das ist ein Ding. Dingeling, ding, ding. Será posible? Pero onde raio metín as chaves? Hola, mamá. Esa cara?
Non te mordería o can. O can que conseguira Pili era un bulldog deses. Pero, quen sabe. Non estou para bromas, que estou estresado. Pero, que che pasou? Ti estás pálido. Algo che pasou. Nada, nada. Xa vin o agasallo. Moitas grazas, de verdade. Non me apetecía falar, estaba canso. Só quería poñer o pixama e pasar unha noite salvaxe xogando ao Candy Crush. Vou no probar agora mesmo. Que me mandaría a min deixar as cousas tan á vista? A ver, eu merqueille o pixama a Manolo a semana pasada e aínda non nos estreou. Creo que me vai un pouco folgado na barriga. Sí, e xa cho cambiarei por outro. No, sí, está ben. Engordo 10 ou 15 kilos e seguro que me sentará mellor. Manolo non está gordo. Ten a súa curviña, iso sí. A min encántame. Moitas grazas, mamá, de verdade. Encántame. Pero, fillo, ti non estás ben. Que tomaches, dime? Tomaches algo por aí? Unha dose de realidade. O mundo é moi complicado. Hai moita xente moi inxusta. Aproveitanse de todo e son os que sempre gañan. Pero... Ai, o amor. Como podemos pensar que a nosa vida só ten sentido ao carón de outra persoa? Pois sí, pensamos iso e moito máis. Pero este meu fillo sempre foi un brando cas mulleres. Sempre mexaron por el. E claro, agora salpicame a min. Eu estaba estresado, claro. Que iso non se fai. Ademais, son moi sensible con esas cousas. Póñame fatal. Pero, anda, marcha, non ias ir ao teatro con Marucci, pois... Berto está moi angustiado polo da moza. Pois que quero estar con el, non vai a ser que enferme da cabeza. Ai, Manolo, non me estreses ti tamén. Dígoche que non vou. Que non vou. Vai ti só e xa está. O caso é que quedei na casa e pensei, voulle contar a Berto de Manolo, e xa está. Así arranxaba o do can e... Algúnha vez tería que contarllo, non? Ademais, coa lea do cadelo, estaba tendo moitísimos gastos. Pagarlle a Pili para que ela lle pagara a Berto. Comprarlle outro pixama a Manolo. Isto ten que acabar. Pasa, mamá, pasa. Non estarás vendo páxinas porno? Non. Aunque agora que o dis, vai ser unha peli outro día que teño Berto, por favor, que son túa nai. A ver, que queres, dime. Pois verás, Berto. Eu, dende que me divorciei de teu pai, a miña vida cambiou totalmente. Verás, xa sei que non teño 20 anos, pero eu síntome nova. Xa, que a idade é un estado mental. Xa mo tes dito moitas veces, Mira, este wifi vai fatal, non sei. O caso é que dende hai tempo eu saio e me divirto por aí. E un día, pois... Que sí, mamá, que xa sei o que me queres dicir, O que? Pois que eu teño que sair tamén, non? Como a ti, para non sentirme un pelandrán, Sí, iso tamén, claro, pero o que quería... Mira, mamá, que o estiven pensando e non vou sacar máis o can por aí de paseo. Non, porque o facía un pouco, pois, para sentirme útil, para sentirme ben conmigo mesmo, porque cando estás no paro, esa cabeza dache moitas voltas, sabes? Pero ese traballo non é para min. Xa entendo, entón... Que xa falei con Pili, sí. Falei con Pili, entre Manolo e máis eu, pois, xa non hai nada. Asunto arranxado, e sen contarllo de Manolo. Que alegría me deu. Ben que cho sinto. Sí. A miña vida está chea de rupturas. Pero grazas por estar aí, mamá. Ves de moita axuda.
pris sur les bancs de l'école. Todo acabara ben, pero tiña que compensar a Manolo por non telo acompañado ao teatro. Así que decidín decorar para el o marco dun espello cunhas cunchas. Un agasallo sinxelo e moi doado de facer. De naturel bien éthéré, tu m'as vite envoûté. Oh, c'est bien plus fort que moi. Animádevos na vosa casa. Só fai falta un pouco de cola e moita imaginación. Oh, c'est bien plus fort que moi. Je ne peux pas m'empêcher de... Perfecto. Son un artista, para que nos imos enganar. Je n'ai pas tout de suite pris la mesure de cette nouvelle. 4. 1, 2, 3, 4. Gañei. Eu non xogo máis, son un perdedor. Ti és un aflixido. Isto é un xogo. Con Pili voto cada partida. Moi amiga, se fixera miña nai desa lercha, pero tiña que abrirlle os ollos, desvelarlle a súa personalidade oculta. Ela tamén me axudou a decorar a casa. Sí, pois a min pareceme unha agarrada. Agarrada, Pili, por qué? Porque só me debo as grazas por pasearlle a Manolo. Xa sabía eu que lle ias pedir cartos. Ti és un interesado, Berto. O que me faltaba, posto do seu lado. Pili é miña amiga, e... Espera. Non che pagou? Nada. Nin un euro para o café, nada. Esta vai moir. Quedou cos... Miserable. Miserable non sei, pero agarrada... Isto non se me fai a min. Como a colla... A ver, mamá, que se cadra tampouco é para tanto, eh? Ti cala a boca e quita ese pixama dunha vez. Espantallo. Pero, mamá, onde vas? Ei, non queres que che faga unha masaxe de... Ben, sí, lo vistes ben, sí? Pois sí, pensamos iso e moito máis. Pero este meu fillo sempre foi... Ben que iba. As cámaras graban? A dormir. Sí. As cámaras graban. E ademais algunha vez teria que contarlo. Ademais, perdón, é que agora teño outra vez. Claro. Capítulo 1, sillóns Berto 6, toma 1. Ui, non sabe a sorte que tes, Pili. Eu con meu ex non podía ir de compras. Non paraba de rosmar. Mira, un día rifamos tanto nun programa... Se queres, podo facerche eu hoxe a comida. Como a ti andas así tan... Tan non sei que. Perdón, retomo. Sillón Berto 4, toma 1. Au! Que che pasa, mamá? Que nouto te... Ah, perdón. Nouto te, joder, lo siento. Agora falta o principal. Botar o atún a... Se vou dicir a cocer e a facer. Yo tamén dudei, tío. Cortamos entonces. Me notaste dudar, ¿no? E para poñer isto bonito no prato, as patacas van na dereita do... Iba a repetir prato. Sabíades que dentro da indicación xeográfica protexida Mel de Galicia hai varios tipos? A ver... Sí. Moi amiga, se fixera a miña... De eucalipto, de castiñeiro, de queiro... Queiroga, non sei que é iso. Queiroga, Queiroga. Sí, de Quiroga. Era todo así. Capítulo 2, 9, sillón Berto. Vale. Capítulo 2, 10, sillón Berto. Hola, montaje. Toma 1. Chao, papá.